Con este gol o Xallas poñía o 1-1 definitivo no marcador do Sangoñedo onte á tarde. Os dous equipos parecían estar moi presionados por resolver a permanencia e quizáis isto restoulles frescura para facer un partido vistoso. Os chantadinos puxáronse por diante no marcador cun penalti transformado por Cadete ao fío do descanso e parecía que os 3 puntos ían quedar na casa, pero a 20 minutos do final chegaría o empate. O adestrador da SD non se amosaba nada satisfeito co partido do seu equipo. Probablemente o empate foi o resultado máis xusto despois de todo o que se viu ao longo dos 90 minutos. O certo é que probablemente se fose un dos peores partidos que disputamos no último mes e medio de competición. Creo e penso que moitos dos aficionados que se pasaron no día de hoxe a ver o partido estarán de acordo comigo, non? O certo é que este Xadas levou o partido ao seu terreo e levase un empate xusto do Sangoñedo, pero eu penso que realmente máis ben fruto dos nosos desméritos e do pouco criterio que tivemos agora de xogar sobre levar o peso do partido e pasar páxina canto antes, porque no fin de semana que ven temos outro partido importantísimo contra o Val, outro rival directo, e logo do que fixemos hoxe no Sangoñedo temos que sacar os 3 puntos xogando como visitantes, non? Pero certo é que nos quedamos un traballo duro durante toda a semana e obviamente isto sirvenos para reflexionar moito, porque todos os rivais son sumamente difíciles e quizáis pensábamos ou teñamos a idea clara de que íbamos a levarnos o partido con certa facilidade e obviamente o resultado di todo, o xogo desplegado polo Chantada tamén e particularmente digamos que un poquinho enfadado co que ven hoxe no terreo de xogo. Pese a que o xogo despregado non fose o desexable e que finalmente non gañasen onte, a estas alturas un punto non é nada desprezable. A SD ocupa a 11ª posición na táboa con 9 equipos por debaixo, a falta de 3 xornadas para rematar a Liga. Sí, obviamente, no peor dos casos, un empate non é un mal resultado, non? Pero, queríamos hoxe asegurarnos ou polo menos deixar prácticamente encarrilada a permanencia. Estábamos máis ou menos concienciados e sabíamos que tiña que ser así, pero obviamente non sabemos xogarlle a este Xallas, non? Como comentaba, sírvenos para moito, sobre todo para ver cousas e moitos erros que cometemos, sobre todo na parcela ofensiva, donde prácticamente fomos incapaces de hilvanar xogadas con especial criterio, non? Así que seguir, deixamos a este Xallas a 6 puntos, obviamente con 9 por disputar, debería ser unha renta máis que suficiente se facemos o que temos que facer nos próximos encontros, non? Ou seja, que seguimos aí na pelexa, esperábamos que probablemente puidésemos rematalo antes, pero non é así e toca sufrir como todos os anos, ou seja que mentalizarse e a continuar. A vindeira xornada ese de Chantada visita o campo do Val, que está 15º a 9 puntos dos chantadinos, unha boa ocasión para sumar 3 puntos que poderían ser suficientes para garantir a permanencia.